Como non podía ser de outro xeito, acadamos a opinión do alcalde do Concello, portavoz do Grupo de Goberno INTA, quen valorou esta tarde o pleno e, polo tanto, opinou sobre a moción de urxencia presentada polo PSOE sobre a organización da Feira do Viño do 2012, que volverá a facer a Asociación Quinto Choto. Se nos preguntou se nós tiñamos algo avanzado e, efectivamente, si que habíamos falado desde o Grupo de Goberno de como se iba a elaborar e facer a Feira do Viño do ano 2012. Algo tiñamos preparado con pregoeiro, con un equipo de xente disposta a traballar para elo, e a nosa sorpresa é que presentou esta iniciativa o PSOE para facela a través da Asociación Quinto Chot, me parece que é como se chama, e que, nos demoslle a validade de urxencia como solemos facer en todas as mocións que se presentan, pero me parece que foi un pouco así de atraco, non? Porque outra cousa houbera sido se houbera falado na comisión informativa, como mellor nós mesmos estábamos de acordo tamén, pero non foi así o caso, e o que nos sorprende é que, desde o propio grupo socialista, que se decía que desde o goberno se deberían facer este tipo de eventos e realizar este tipo de actividades como fixemos cas festas patronais, e o mismo tiñamos pensado facelo coa Feira do Viño, e agora, se cambian as cousas. O que non valía antes para que organizara unha asociación ao parecer agora sí que vale. Nos, en todo caso, que temos que dicir ao respecto que nos que queremos é que salga ben a Feira do Viño do ano 2012, como ven sendo habitualmente. A nos gustábanos a organización desde fai moito tempo, e se cabe, o mellor con máis detalle dos últimos 2 ou 3 anos, e esperemos que isto sirva de redundancia e que funcione tamén a do 2012. Nos vamos a poñerlle toda a carne no asador, que está claro que desde o grupo de goberno sabemos que se sale ben a rentabilidade, vai a facer quen vaya a ser, e se sale mal tamén, non? Entón, o que queremos é que salga ben. Ora, o que non nos gustan son as formas. Nos solemos ter outro tipo de formas cos outros grupos políticos, ainda que algún diles dice que non falamos con eles. Oye, pois eu non sei se hai que chamalos para cando se vai a tomar un café ou unha caña, ou hai que chamalos para todo, pero, o que está claro é que nos órganos de goberno, comisións informativas, pleno, todo tipo de reunións que temos, eu penso que estamos sendo máis correctos posibles. O mismo nos gustaría que se fora con nós, que se obrara con sinceridade, con lealtade e con sentido común, por así decirlo. Por outra parte, tamén lle preguntamos sobre a festa da vendima do 2011. O que está claro é unha cousa. Este Concello está para facer as festas xustas e necesarias. Chámese festas, chámese plan de traballo, chámese investimentos, chámese moitas cousas. O que está claro é que a situación do Concello non é doada, a do noso Concello e a de todos os concellos. Entón, o que temos é que ir a reducir gastos innecesarios, por así dicirlo, en todos os aspectos, non? O que non podemos é reducir en gastos sociais para facer festas, ou en outros investimentos, ou en amortización de débeda que é imprescindible, ou en personal, ou en servicios. Iso é primordial para o Concello de Chantada e para todo tipo de administracións. Entonces, o que non podemos é ir a organizar todo tipo de eventos e de cousas para despois que teñamos que estar cerrando ano tras ano con un aforro neto negativo. En canto ao resto dos asuntos tratados no pleno do luns, o alcalde de Chantada valorou positivamente a sesión, xa que todos os puntos e resto de mocións tratados no pleno foron aprobados por unanimidade. E probablemente esta da que acabamos de falar, se houbera falado con tempo e forma, houbera salido tamén probablemente por unanimidade, ainda que, a nosa idea e a idea que tiñamos desde o grupo de goberno era organizarnos a Feira do Viño, e que, como lles dixen no propio pleno, se algúns están capacitados para organizala ben, e aparentemente si que lles saliu ben outras anualidades, deixenos probarnos, e despois se nos sale mal critícanos, e se nos sale ben como fixamos nos aplaudonos, non?